Hola María, Hola Marina. temos un libro sobre Antón Fraguas, xa que o Pois ano sí, del, non? xa que o ano adicado a Antón Fraguas, pois traemos Coñecendo Antonio Fraguas, Roteiros Literarios. Roteiros literarios por Santiago. Por varios sitios, Oh, que ben. Coordinado por Charo Baleirón, o que nos ofrece son distintos roteiros con lugares relacionados con Antonio Fraguas, é dicir, el naceu en Cotobade, entón hai un roteiro por Cotobade, hai outro por Santiago, que foi onde viviu e tamén traballou, hai un por Pontevedra, onde estudou, hai outro en Lugo, porque non sei se sabes que polo seu galeguismo el tiña a cátedra gañada e sacaron ya no ano Sí, no ano 37, sí, é verdade, bueno, sí pois que o sabía. el no ano 50 volveu a gañar Ah. esa cátedra e foi destinado a Lugo. Tamén Entón en Lugo tamén outra vez. hai un roteiro por Lugo, pola Estrada, onde tamén traballou durante 3 ou 4 anos. E a verdade que fai un percorrido por eses sitios, un roteiro, mira, Santiago, por exemplo, os sitios, pois, por decirche algo, e, pois fala aí do na Algalia de Abaixo, está o Pazo de Amarante, pois el ali foi onde fundou, cando lle sacaron a cátedra, el ali fundou unha academia particular, a Academia Menéndez Pelayo, pois estaba aí nese Pazo de Amarante, non? Algalia de Abaixo, e entón trai señalado, xa ves que trai uns códigos QR nos que descargar información Descargar complementaria. información ou Sí. imaxes. Información complementaria, maiores. E ao final de todo, trae tamén actividades, porque digamos que este libro vai dirixido para poder traballar con rapaces. Entón, trae actividades desde para nenos de infantil ata bacharelato. Ah, entón non só é de información Sí, para pode ser de ler, información para para nós, nós, pero a pero maiores tamén podemos utilizalo como para traballar. un libro de, non de texto, pero sí para facer Para para traballar co traballar rapaces co nas clases, rapaces nas sí. clases. Pois pareceme moi interesante o formato, que as novas tecnoloxías estén incorporadas aos libros, e despois, que coñezamos Antonio Fraguas. Sí, é que non, bueno, nos coñecémolo e creo que ti o Bueno, tratates moito, eu tamén. non é tampouco dos autores Máis coñecido. non, máis Máis descoñecidos. descoñecidos. Eu creo que é bastante coñecido, non é dos que hai anos que lle dedican A xente que a xente que ao non mellor é moito menos coñecida. Neste caso, é unha persoa é coñecida xa. coñecido. Pero o bo do libro é que aparte de acercarnos a Antonio Fraguas, tamén a estas diferentes cidades e bonitas cidades de Galicia. Entón xa saben, para todos, non sempre decimos para pequenos, para maiores, para tal, pois para todos, como material de escolar, non perdan Antonio Fraguas, iba a decir Antón, pero bueno, Coñecendo Antonio Antonio Fraguas, Fraguas. roteiros literarios por diferentes cidades de Galicia.